pero vai estar mellor arriba. Arriba está máis jodido o tema. Donde? No marco das 4 días. Onde van agora? Agora van a Lanzós. E de Lanzós suben a Vila Pede. E van ao marco das 4 días. E van aos cortaforos. A ver, con que é ese? Sí, sí. Bótalle gasolina.